Terra, area, auga e palla de diferentes cereais son os materiais que se utilizan na bioconstrucción, un concepto moderno ligado á recuperación de usos tradicionais. En Monforte e casi en toda a zona de, de construcción con terra de Galicia, que o, Ourense e o sur de Lugo eh, perderonse todos os, os albanéis, eh, os constructores que, que sabían facer tapia, e facer adobe, facer diferentes técnicas construtivas con terra, dende aí cenanos xa non, xa non queda ninguén. Non? Entón, o, que, o que buscamos é volver a poñer en valor as, aos que sí están, que son xente no, xente que recuperou esa tradición. As terceiras xornadas de bioconstrucción amosaron os participantes diferentes técnicas de edificación con terra nunha finca do Pazo de Tor. Hai tabique trenzado, que é moi típico desta zona, hai tapia, hai cop, que é unha técnica tradicional de Inglaterra, pero que se, que se está a facer tamén aquí, os revestimentos de, de barro, tanto para chan como para rebocos de paredes, pinturas de arcilla eh adobes, teño un estudio de arquitectura e na medida do posible, sempre que encontres pois uns clientes con unha sensibilidade e e con ganas de experimentar novos materiais e novas técnicas que non son tan novos nin eh, nin tan novedosos como estamos vendo aquí, que bebe moito da da arquitectura tradicional, pois intento formarme para ofrecer tamén esta esta alternativa Os obradoiros tamén acudiron persoas interesadas en construíla a súa casa respetando o medio ambiente dun xeito acorde coa súa filosofía de vida recollemos un legado antigo, unha casa bella e a queremos restaurar para facer unha comunidade. Ese é o noso caso personal. Eh? O que temos ao lado, o máis cercano, que son medios locais, sea, son recursos locais como a terra, eh, área pues, pois, se pode conseguir cerca relativamente, e a madeira. Temos ali unha riqueza de madeira moi grande, forestal, e de alguma maneira, con esos tres elementos, intentamos arranxar ali e ir, ir arranxando todo o que nos atopamos ali. Nas demostracións, a asociación Espiga reservou un espazo aos nenos. Esto Estamos aprendiendo a hacer adoquines con unos paneles. Con unos paneles vas cogiendo tierra y pigmentos de color natural. Lo mezclas con un mortero. Es como un mortero que lo vas apretando, lo vas apretando y lo vas comprimiendo. Y eso hace que se pegue. Y después, cuando lo tienes hasta arriba, lo quitas y te queda esto. Y después tienes que dejarlo secar. O interior do pazo acolleu unha exposición de materiais que contribúen a facer casas sas e ecolóxicas. Desde aislamientos hasta bloques de tierra para hacer paredes, ou, maderas, ou tratamientos superficiales para maderas, es decir, barnices, pinturas no tóxicas. E deseños innovadores, cociñas que utilizan enerxía solar. Fundamentalmente lo que hace es recoger la radiación solar e transformar en calor a la, de la, la, la derecha Alcanza hasta 190 grados y la caja de cartón alcanza hasta 150 grados. As jornadas de bioconstrucción conxugaron información e formación a partes iguais.